A Deputación de Pontevedra financiará o 100% do proxecto de mellora da mobilidade que o Concello de Poio quere levar adiante en Combarro. A actuación está orzamentada en 720.000 euros, dos cales 183.000 proceden do máis provincia e os 545.000 restantes do plan extra. Que vai a conexionar dúas parroquias, como a parroquia de San Xoán e a parroquia de Combarro, que vai a permitir dar un acceso seguro pois desde as mariscadoras, desde os turistas, desde os peregrinos e sobre todo pois vai a permitir pois recuperar un entorno tradicional como é no caso de Casalbito e dar pois unha nova entrada ao que é en este caso o conxunto histórico de Combarro. En concreto, o proxecto busca a mellora da conexión entre os núcleos de Casalbito e Pereiro co de Combarro. Realizarase unha actuación integral que contempla a renovación dos servizos básicos e a conexión con diferentes puntos de interese da contorna, como a praia do Padrón, Pedaporta ou a senda peonil proxectada na PO 308. Principalmente por dar cobertura en superficie e tamén por abaixo desde o momento en que se renovan todos os servicios, algo moi importante que moitas veces cando transitamos por esas vías a parte que hai baixo terra é fundamental para os veciños e aí, pois con moi bo criterio, propónse a renovación como tamén toda a eliminación das barreiras arquitectónicas e os materiais polos que opta para dar solución a esta conexión nun enclave tradicional como é Combarro. Así mesmo, proxéctase unha pavimentación nova en toda a superficie de intervención, eliminando as barreiras arquitectónicas, limitando o tráfico rodado e creando unha zona de prioridade peonil. Pois nas zonas con interés, en este caso pois cultural e tradicional, leva uns acabados pois en pedra, nos entornos dos lavadoiros, nos entornos dos cruceiros e tamén pois vai a dar un acceso ao que é a playa do Padrón, para que aqueles turistas ou visitantes e veciños que queiran utilizar outro acceso para chegar ao conxunto histórico de Combarro, pois teñan outra alternativa distinta ao que pode ser a Plaza do Chousa ou que pode ser a Rúa do Mar. Ademais desta colaboración, o Concello ten previsto recibir este ano demandas do organismo provincial un total de 1,88 millóns de euros a través de programas do Servizo de Cooperación, como o Plan Mais Provincia e o Plan Extraordinario de Infraestruturas Deportivas.